Seguimos no Faladoiro logo da entrevista hoxe co reitor Gardián do Convento de San Francisco. Imos xa ca tertulia, saudamos os nosos convidados de hoxe, o sindicalista Xa María Castro. Que tal, Xa María? Hola, que tal? Benvido un día máis. O abogado Xosé Antón López. Que tal, Xosé Antón? Hola, que tal? Benvido. E o xornalista Luís Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luís? Moi ben. Benvido tamén. Gracias. Bueno, pois toca falar, por suposto, da situación do sector naval. Hoxe plantáronse en Madrid 200 cargos públicos do PP de Ferrolterra, co alcalde de Ferrol, José Manuel Rey, a cabeza, para exixirlle aos responsables de Navantia carga de traballo para os estaleiros de Ferrol e Fene, e o certo é que volven cas mans baleiras. O que espera ter contratos moi pronto é o presidente do estaleiro vigués de Barreras, logo de que a petroleira mexicana Pemex asinara o acordo polo que entra no capital social da firma galega. Desta cuestión do sector naval falaba tamén na rolda de prensa posterior o Consello da Xunta o presidente galego. Dicía Alberto Núñez Feijóo que o seu executivo lle vai trasladar a SEPI e a Navantia as súas propias propostas para que sexan incluídas no plan estratégico dos estaleiros públicos. Imos escoitar, lembrar o que dicía Feijóo, logo comentamos na mesa. Plantexamos que Navantia diferencie con balances a cada un dos estaleiros que conforman o holding Navantia. O asteleiro de Feneferrol, o asteleiro de Cádiz e o asteleiro de Cartagena. En segundo lugar, afondar na diversificación industrial, é dicir, abrir unhas instalacións productivas a todos aqueles que queran crear riqueza e emprego. E en terceiro lugar, confirmar a aposta por las reparacións no caso do asteleiro de Navantia en Ferrol. En definitiva, estas son as propostas que o goberno galego traslada a esta empresa pública, sabendo que son propostas dun goberno sobre unha empresa que non ten competencias, pero entendendo que a proposta en materia naval lle corresponde a un goberno autonómico opinar e o goberno opina. É certo, como di Feijóo, que a Xunta non ten competencias aí, pero é que Galicia se xoga moito, non, con esta cuestión do sector naval. Respaldaba tamén o presidente da Xunta esa viaxe dos cargos do PP de Ferrolterra a Madrid, que non foi ben vista polos traballadores de Navantia, non, que os acusaban directamente de demagogos. Bueno, como estades a ver todas estas noticias que se están a producir en relación co naval, o que está a pasar en Navantia, ese acordo de Pemex e Barreras, bueno, pois toda esta espera polos flotéis? A ver, Luís, a túa sensación? Bueno, empezando polo primeiro que decías, o goberno galego pois non ten competencias directas sobre Navantia, ou sobre estas empresas que son de Navantia, son empresas públicas do Estado, pero ten a obriga de facer todo o posible para que en Galicia pois haxa emprego, e haxa industria, e haxa aí unha parte importante da industria e galega pois é o naval, e de forma histórica que se foi perdendo ao longo dos anos. Eu creo que esa sí é unha obriga. E neste sentido, eu creo que o presidente da Xunta o está intentando, non sei se o vai conseguir ou non, e co tema de Pemex pois o intentou desde hai tempo e agora o sigue, creo que intentando, e además mantendo unha posición bastante dura, por calificalo así, por ser o mismo goberno de Galicia e de Madrid, unha posición bastante forte na súa aposta porque dunha vez comece a haber contratos, neste caso xa no de Ferrol, non? Fai unha serie de propostas que son moi xenéricas, supoño que en Navantia non necesitan recibir isto porque non o coñezan, necesitan ao mellor que se note que en Galicia pois hai unha gran preocupación e que as cousas pois hai que intentar buscar unha solución, porque se esperamos a que remate o plan estratégico poden pasar, eu creo que son, non sei, son de 4 anos ou 6 anos o plan estratégico ese, entón xa non existe, é mellor non hai que facer plan porque xa non vai existir nada. O que planteaban os que foron a Madrid é que sí, plan estratégico sí, pero necesitamos xa urgentemente que haxa o primeiro, carga de traballo, que se empece, non? Entonces, bueno, a ver, eu creo que chegamos a un momento onde non só na rúa, que xa ven desde hai tempo, sino tamén as institucións desde aquí se están movendo, e ao mellor agora a pelota está na outra parte, na de alá, non? Empezando por aí, logo seguimos con outras cuestións. Estades de acordo co que apunta Luís, falando desa xestión que está a facer a Xunta, esa presión que quere facer para que se tomen medidas dunha vez? A ver, Xa María... Sí, eu, sobre todo, no que estou de acordo do que dixo Luís, e co que decía ao final,
de que hai o plan estratégico, pero que ten que haber unhas medidas inmediatas, porque senón temos o risco de que cando chegue o plan estratégico, xa sexa tarde, poidamos decir o que se puido facer, pero que ora é imposible realizar, non? Eso por unha banda. Pola outra, a mí me parece que Feijóo recibiu con moi poucos reflexos cando foi a noticia de que os gaseiros iban a construir en Asia, non? E eu creo que o tratou de corrixir, e en parte eu creo que sí que o corrixiu, demandando a SEPI, demandando a Navantia pois unha axilidade e que de verdade xestionen o que están obligados a xestionar. O que pasa que aí pois houbo, parece que houbo unha entrevista, polo que se coñece, non? Entre o presidente da Xunta e o alcalde de Ferrol, e aí me parece que na táctica que utilizaron a mí non me parece que acertaran en todo, non? Porque de aí é onde ven un pouco a confrontación co comité e cos traballadores, e con eso non quero dicir que tamén pudera haber erros ou deficiencias no comité. A mí me parece que se trata de lograr a maior unidade posible, que eso se puido realizar de outra forma, non parecendo que o que trataban era de frenar unha serie de accións que iba a levar a cabo o comité, non? E entonces que en ese sentido, pois, por un lado, pois se trata de sumar, pero por outro, eu creo que en gran medida se resta porque se racha un pouco esa unidade que creo que é necesaria, non? Despois, nas propostas que fai, aínda sendo xenéricas, pois sí, me parece que hai que reclamar que hai un esforzo en Navantia, desde Navantia Ferrol, que na xestión do sector naval, pois que é verdade que houbo recortes, pero houbo unhas zonas que pagaron máis que outras, e que creo que eso pois que tamén ten que quedar reflexado, porque polo que el di, e me parece que ademais que é verdade, pois que Ferrol, porque foi a planta máis que obtuvo máis beneficios nos últimos tempos. Pero xa digo, a mí me parece que se debeu actuar de outro xeito, e por iso de aí pois o enfado e as denuncias por parte do comité e dos representantes sindicais. Xos Antón, Bueno, xa che cambiaba o nome. eu vou a ser moi claro nesto porque na miña adolescencia fun afectado do sector naval. Claro. Entón hai un desmantelamento programado desde o Estado español do sector naval estratégico galego. A veces non se loitou o suficientemente no seu momento, e a famosa reconversión naval dos anos 80, verdad? Os finales dos 70 e principios dos 80, o exemplo máis claro é o antigo Allarza, que despois foi Ascón e acabou sendo os Polisís Rodman. Ascón era un asteleiro tecnolóxicamente super avanzado, era un asteleiro productivo que hubo que dinamitar e hubo que pechar, e hubo 8 meses de paro e 8 meses de loita na rúa, e foi un exemplo de loita obreira, non? Naquel momento, porque se quiso premiar pois asteleiros que nin tenían a tecnoloxía que tiña, por exemplo, Ascón, e cando digo Ascón podemos estendelo a outro tipo de asteleiros, e que estaban no sur, que estaban en Andalucía. Entón, a reconversión naval foi en contra de Galicia, e aí é onde comeza o problema. E despois de esa reconversión que se fixo e ese desmantelamento paulatino programado de todo o que é o sector naval galego, que, repito, tiña unha alta tecnoloxía e tiña tamén un gran capital humano, porque falando de, e aquí San María sabe máis que eu, pero falando de soldadores, caldereiros, pois todo este tipo de xente era do mellorciño. E era tanto do mellorciño que asteleiros como a Hyundai, incipientes naquel momento, non? E asteleiros holandeses viñan a buscar persoas, corríxeme se non é certo, persoas a estos astilleros para leválas para lá con unhos salarios magníficos. E sei perfectamente do que estou falando porque o meu pai pasoulle eso. Entonces, naquel momento xa Galicia
estaba estratégicamente colocada, situada, para o que eran, por exemplo, as reparacións de barcos. Ascón mesmo pois tiña un magnífico para aquel momento dique flotante, verdad, donde se reparaban ese dique flotante que se está reclamando pois agora en Navantia. E por qué? Porque igual construir, que non se pode tamén obviar, que hai que construir, pero construir podría, o mellor, ter unhos menores costes en outro tipo de asteleiros. Pero reparar por a situación estratégica que tiña Galicia e que tiñan os asteleiros galegos era para todo o mundo, para toda América, para Europa, era o gran sitio. E non se apostou, e alguén terá que decir porque non se apostou naquel momento e porque políticamente hubo unha decisión que ningún goberno de ningún color quiso correxir, verdad? E apostouse por repartir miserias, entre aspas, verdad, e cargas de traballo para asteleiros que non eran productivos como os nosos. Entonces, ahora, plan estratégico, bueno, plan estratégico está ben, pero a xente quere solucións, e eu moito me temo que neste momento as solucións son difíciles, porque hai que salir ao mercado, e porque hai que buscar carga de traballo, e iso non é fácil conseguir. E os directivos neste caso de Navantia, o que teñen que facer, se son directivos e queren ganar os cartos que ganan, é salir a buscar, non ten que ir o presidente da Xunta, nin o presidente do goberno. Teñen que ser os directivos, para eso son os directivos, e como cualquier empresa, verdad? Teñen que buscar o traballo e traer o traballo. E durante moito tempo, aquí os directivos eran directivos para cobrar e para outras cousas, pero non saíron a buscar e deixaron, xa digo, baixo o meu punto de vista, seguramente errado, pero penso que hubo estratégicamente unha decisión política de que os astileros galegos, non sei por que motivo, non interesaban no seu momento e agora estamos pagando todo eso e moito me temo que vamos a ir, se non tomamos unha determinación absoluta, ¿no?, de potencialos de verdad, que vamos a ir pois tendo un barco de vez en cando e seguir como estamos seguindo, que penso que non vamos a ningún lado, e cando estamos vendo que en Noruega, en Holanda e moito en Corea, verdad, na Hyundai, incluso en China ahora, que xa se empezan a construir, están traballando de outro xeito moitísimo o caso dos gaseiros, é dicir, pois son máis competitivos que nós. Supoño que concordades, non, con Xosé Antón nese sentido, non? Sí, Lo difícil que está a solución, non? No, sí, solo que estou completamente de acordo que en Galicia en isto foi, digamos, marxinada, pero foi marxinada, penso eu, porque Andalucía tiña moito peso, moito poder, influía moito durante moitos anos no goberno central, non? E eu espero que agora que Galicia tamén ten peso, ou polo menos se presume desde aquí que temos peso, e, bueno, que ao millor... O presidente galego. Bueno, e que en Madrid está ben considerado, polo que din a veces máis desde fora que desde dentro, polos que escoitas por aí nas tertulias de radio e por aí, bueno, sempre din, pois, Feijóo, pois, é unha persoa que ten peso dentro do PP e tal. Bueno, pois que ao millor axude en algún momento. O de que vayan xuntos, por suposto, que vayan xuntos, pero eu creo que é moi complicado que poidan ir os do PP na mesma manifestación hoxe que unha manifestación convocada polo comité de empresa. A min cáusame, a verdade, pena, porque nesta cuestión, además, entendo que o alcalde Ferrol está volcándose, pero é que a veces se volca e lle tiran os tomates a él. E él non creo que... Home, él representa un partido político, pero non creo que ni co Concello, nin falábamos que a Xunta non ten competencia, pois moito menos o Concello. E a veces lle caen a él o problema encima, e en máis dunha ocasión pois tuvo incluso dificultades para salir do Concello e a veces problemas de tipo físico, non? Entonces vexo que é moi difícil que poidan ir xuntos. Sería o ideal, pero claro, non? Hoxe tal como... E ao mellor non a maioría dos que van a manifestación, ou gran parte da manifestación, pero, bueno, as cousas tamén se politizan e hai que entender que foi sempre así e así.
E a manifestación de hoxe de alcaldes, eu tampouco lle vexo moita utilidade, igual que as outras non lles vexo... Aproveitaron antes de facer a nova lei de seguridade. No, pero esta era autorizada, non? Bueno. E non foron ao Congreso. Pero eu creo que foi un xesto de ir a Madrid e dicir nós tamén estamos na rúa e defendemos igual que os demais. Eu creo que sendo prácticos, a noticia de que hai algo, pois se vai a saber de outro xeito. De todos feitos que... Eu entendo que se trate de facer algo e de irrumpir e tal, pero eu creo que, inda que non se vaya na mesma manifestación, no mesmo acto, ten que haber unhas certas vías de comunicación que, a meu xuicio, non existen e é malo... Eu digo, igual non se está de acordo por unha parte e por parte da outra, co que eu digo, no? Pero creo que é necesario buscar eso, porque si as cousas son difíciles de solucionar, se non poñemos os medios para solucionalas, pois é imposible, no? E outra cosa, quero abundar no que decía antes Antón. É verdad que hai unha serie de medidas que parecen feitas, desde logo, adrede para que isto desemboque unha vía morta, non? Unha xa é o de como se produciu a fusión de Astano e Bazán para dar pé a Navantia. Parece que é a disculpa para consolidar a idea de que en Astano non se construyan máis barcos civis. Dá a impresión de que foi únicamente para eso. Outra cuestión, o do flotel. O flotel, se decía estes días que é a oportunidade para que en reparacións, que é unha cousa donde nos últimos tempos pois si se fixo bastante en Ferrol, en Navantia, pois era a oportunidade que tiñamos para superar unha diferencia que temos con un asteleiro que é moito máis recente que os de aquí, que o de Qatar, que supera en reparacións pois precisamente gracias a que eles dispoñen do flotel que aquí se nega, non? E por último, decir, tamén para abundar no que decía Xoán Antón, en Barreras hai que consideralo como un dato positivo, o de Pemex. A entrada de Pemex. A entrada de Pemex. Dá impresión de que cando toca aos xestores das empresas públicas que o toman, pois bueno, con unha calma e con un fatalismo, ou non sei se xa peor, non? Xa resignados a que isto desemboque mal, sobre todo mal para o que nos toca de Galicia, non? Luís e Xosé Antón, tamén vedes positiva esa entrada de Pemex en Barreras, que hai quen cuestiona, non? Tamén hai quen a cuestiona, non? Como perda de galeguidade no estaleiro vigués, tamén hai quen o apunta, non? Sí, pero tal como estamos, sí. Temos de decir unha cousa, Pemex é unha empresa pública. É pública, sí. É que, claro, a ver, nos privatizamos Endesa e vendemos ya a unha empresa pública. Nos en España decimos de que Europa mándanos privatizar determinados sectores, como por exemplo o enerxético. Pero resulta que Alemania ten unha empresa pública potente enerxética, Italia ten unha empresa pública enerxética potente, que comprou a nosa. E Francia ten unha empresa pública enerxética. Claro, a ver, é que Pemex é o Estado mexicano, é dicir, non é un asteleiro privado. Entonces, a ver, que pasa? Que porque un sector estratégico temos que ver que pasou na Hyundai e como a Hyundai e a outra marca uníronse. Por que? Pero uníronse non porque quixeran os directivos de cada empresa, uníronse porque o goberno obligoulle a unirse. É dicir, a ver, consideramos a construcción de barcos como un sector estratégico nestes momentos que está repuntando porque é o futuro do transporte, o transporte naval, sobre todo no tema dos combustibles e outro tipo.
consideramos estratégicamente que é importante ou non? Claro, porque o mellor nós non estamos considerando sectores estratégicos importantes que outros países xa o están considerando. Porque non é unha empresa que venga a comprar outra, é o Estado mexicano, verdad, que compra un asteleiro, por certo, un asteleiro con un nivel de tecnoloxía moi avanzado e, sobre todo, con un capital humano moi preparado, que evidentemente o primeiro que dixeron era que iban a intentar levar aos asteleiros mexicanos, verdad, a tecnoloxía que temos no sei aquí, non? Entonces, en principio, é positivo, evidentemente, se non hai cargas de traballo, pero bueno, pero hai que a miña reflexión vai máis a longo plazo, é dicir, plantexámonos cuáles son os sectores estratégicos dun país e os sectores para poder intervir en eles e o Estado, ou deixamos que veñan outros de fora e que compren todo. Claro, ese é un gran debate. Rápidamente, Luís, non menor. todos con brevidade. Pemex é unha empresa pública mexicana, pero dedicada fundamentalmente á extracción de petróleo, non a construir barcos. Isto é algo moi secundario e que agora, pois, bueno, ten este interés porque un pouco complementa a súa actividade, penso, pero non creo que sea a vocación nin o objetivo de Pemex convertirse nun gran constructor de barcos. Penso que non vai por aí a cousa. As que falas en Corea son todas privadas. Sí, pero Hyundai, Daewoo, todas, e ademais non só a fusión que fixeron foi obligada, non só construyen barcos, construyen coches, construyen moitas outras cousas, non? E bueno, ese é outro debate, non? Si deben de ser públicas ou non. Eu creo que ao mellor, sobre todo algunhas que, e esos probablemente algúns países a reservan porque se fan barcos militares, non? Se nos asteleiros públicos e en España pois estaban reservadas, Bazán era para facer barcos para o exército, non? Entonces, bueno, eu creo que eso é un pouco secundario. E Pemex, a ver canto dura de pública, porque xa se está falando tamén en México de privatizala e parece que van por aí as cuestións. Pero, bueno, eu creo que eso neste momento, bueno, é menos importante. O de Barreras, claro, sempre dices, mellor sería que fose capital español, pero aquí se non hai ou non lle interesa meterse nese negocio, nesa actividade, pois benvido sea este, porque eu creo que non é só, penso que a idea, e un pouco, polo menos a idea que desde España e desde Galicia, é que eso se converta nunha especie de acordo marco estratégico para facer outras cuestións, non? Que sea un pouco a porta de entrada, ou de entrada e de salida, non? De relacións con México, de intensificar as relacións con México, que nos interesa tanto aquí como a eles ter esa vía para poder entrar en Europa mellor, non? Rápidamente, Xa María e Xosé Antón, moi brevemente. Sí, eu quero reiterar que sin ambaxes, o de Barreras me parece positivo, porque podemos decir sería millor, pero ese sería millor é de algo que non o temos diante e que non temos a posibilidade. Entonces, temos esta posibilidade ou temos a posibilidade temos a imposibilidade de continuar, non? E logo unha reflexión, aínda que esta poda parecer un pouco estratégica, que nos pasa tamén co sector naval? Pois de forma diferencial con respecto a automoción. Automoción, nos, aparte de ter Citroën, que é unha multinacional, pois temos toda unha serie de fábricas de componente do automóvil situadas fundamentalmente no área de Vigo, que axudan primeiro a que dan emprego a moita máis xente. Empezan traballando primeiro para Citroën, pero logo diversifican esa posibilidade. Aquí eso no naval non se deu, non? E eu creo que tamén ese é outro déficit que hai na industria galega. Pero, sin embargo, retomando o que acabas de decir, Xa María, si é certo que nos anos 80, en Vigo, si había un tecido de pequenos asteleiros que facían ese cúster, verdad? Como ten a Citroën neste momento, e que foron
por, repito, a política agresiva de destrucción do naval estratégica, de destrucción do naval galego que se fixo por parte do Estado español, verdad? E foi destruindo, claro, evidentemente, pois, asteleiros pequeniños que eran subcontratados, pero profesionalizados, verdad? Con xente pois que profesionales, pois soldadores, caldereiros ou de outro tipo, verdad? Entonces, claro, o mellor é que ese clúster non se quiso deixar facer cando se estaba construindo. E eu digo que o sector naval xa daquela xa se veía, verdad, que era un sector estratégico, é dicir, o transporte naval é o futuro, e por eso moitos países asiáticos, incluído neste momento China, que tamén está neso, verdad, están apostando por él, ¿no? E despois, en canto a barreras e a outros máis, non sería demais tampouco reflexionar sobre como se xestionaron, porque os xestores, pois o mellor tamén, cando un xestiona unha empresa, non está solo para as cousas bonitas, verdad? Un xestor dunha empresa ten que responsabilizarse tamén se fai unha mala xestión. E eu penso que en Barreras non foi das mellores que se fixeron. Bueno, non sei se queres dicir algo, Luís. Solo decir que deso, por desgracia, non só no naval, ao mellor hai outras. Seguramente. Sabemos que houve outras. Seguramente teríamos moitos máis exemplos que comentar na mesa. Bueno, imos facer unha pequena pausa para a publicidade e a volta imos cambiar de rexistro, imos falar de dúas cuestións que protagonizan nos últimos meses a actualidade local, o caso Asunta, as investigacións sobre a morte da pequena Asunta Basterra e a operación Pokémon. Houve esta semana algunha novidade que quero comentar convosco, así que pequeno descanso, volvemos de contado.